Evento tan especial. Dentro de un ratito vamos a dar paso al comienzo ya oficial de la Navidad. En vivo ya lleva fraguándose unos días. Estamos rodeados de estos chicos tan súper guapísimos que además brillan un montón. Que no sé. ¿Ves? Me miento. Nosotros somos Cherry Sweet y lo que vamos a hacer es un recorrido por música de diferentes tiempos, pasando todo esto por nuestro pequeño filtro vintage. El tema que viene ahora se llama ¿Cuándo, cuándo, cuándo? ¿Cuándo?
Tell
I tried to tell my mama, but she told me.
que vamos a hacer una canción más. ¿Una más? ¿O ya? Ya. Ya no hacemos ninguna más. Luego volvemos. Ahora viene algo muy divertido, ya veréis. Boas tardes a todas e a todos. Prometo aquí Rubén, non? O presidente dos comerciantes da zona centro. Temos tamén o alcalde de Gondomar. O primeiro, mandarvos unha aperta moi forte de Abel Caballero, do alcalde de Vigo, que hoxe non pode estar aquí. Tiña un viaxe a Madrid e non se perdeu este ano estar aquí con todos vos encendendo as luces do centro comercial Alase. A verdade é que as Navidades son unhas fechas moi especiales, unhas fechas onde todos compartimos cas familias, cos nenos, cas nenas, e aí son os nenos, as nenas, sempre os protagonistas. Este ano no Centro Comercial Alase quiseron traer un árbol como o do Rockefeller Center, non? Un árbol verde, con moita luz, con moito color, con moitas bolas, e un pouco que simile, pois aquela... A historia do Rockefeller Center, que foi un árbol que, mentre estaba construindo ese edificio fantástico de Nueva York, pois os traballadores fixeron un árbol, colleron un árbol natural, o puseron ali, e os adornos que tiña aquel ano, aquel árbol, foron os que fixeron os seus fillos, as súas fillas, e que os traballadores foron poñendo naquel árbol. Aquelo quedou como unha tradición, e iso nos conllevou a que todos, en todos os centros comerciais, pois teñan un gran árbol verde, ese verde da esperanza que queremos, que nos traia moita esperanza, moita sorte para o ano que ven. Pero xa non se máis preámbulos, casi vamos a empezar ca conta atrás para encender estas magníficas luces. Eu creo que aquí, se os nenos e as nenas vos animades, eu creo que temos unha seta. Isto se pode mover? Se pode mover ou non? Pouco. Eu creo que se vos animades, os nenos e as nenas, se facemos unha conta atrás e pulsamos este botón, se encenden todas as luces de todo o centro comercial, todas as luces de Navidad. Vos animades, nenas? Nenos? Vide pa aquí, entonces. Non podemos pulsar, temos que contar, a ver, temos que facer unha práctica. Temos que contar de 10 a 0. Temos que facer unha conta atrás. Vir pa aquí atrás, vir todos para aquí atrás. Estamos preparados? Que nos entren as mans de todos. E agora medín que estes duendes da Navidad se van a ir apagando de un en un, non? E nos temos que ir contando conforme se vayan apagando eses duendes da Navidad. Co cual... 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.